O sector mexilloeiro da illa contará con 122 novas prazas de amarre para as súas embarcacións. Están en marcha os traballos para a construción dos novos pantaláns no Porto do Xufre que mellorarán o servizo a estes barcos. Ver como se van facendo as obras deste pantalán que era tan necesario para dar seguridade á flota dos barcos de acuicultura que teñen porto base aquí na illa e que hasta o momento tiñan que estar fondeados por non ter unha posibilidade de atracar en pantalán. É unha obra importante, é unha obra complicada. A actuación conta cun investimento da Consellería do Mar de 3,4 millóns de euros e calcúlase que estará rematada para o último trimestre do ano. Deste xeito aténdese unha demanda histórica do sector. Empezando amarres desde 14 metros hasta 21. Penso que vamos ben co número dos amarres e a seguridade que necesita esta flota a día de hoxe. Parece ser que as obras van a ritmo e van a ter a súa finalización en setembro para dar resposta xa a longa demanda de tantos anos deste pantalán, non? Que éramos o único puerto da ría que non contaba cunha estrutura destas características. A dotación de novas prazas para bateeiros ven completar outras actuacións que a Consellería do Mar realizou nos últimos anos no Peirao insular. Isto ven a completar xa o traballo que se fixera cos pantaláns da flota de artes menores, a flota de terceira lista. Son 300 plazas de amarre que teñen xa os da terceira lista, máis estes 126, máis o dique de abrigo que se fixo flotante, máis a ampliación do dique o sea que eu creo que a illa merecía estas inversións. Segundo cálculos da Consellería, dende o 2009 a Xunta investiu no Xufre máis de 10 millóns de euros.